tal? Hola, boas noites. Home, hai un montón de equipos na segunda división para facerlle eso ao Lugo, tamén que mala, non podías ganar outro partido? Bueno, foi casualidade, verdad que sí que, bueno, ao final foi con un equipo galego, pero bueno, cada un é normal que busca os seus intereses e, polo menos, pues mira, vale nos pa unha vitoria que nos facía moita falta. Que tal van as cousas no individual, Manu? Ben, bueno, a verdad que me costou un pouco, sobre todo ao principio, pero bueno, pouco a pouco adaptándome á categoría, que creo que hai un gran cambio, pero bueno, contento sobre todo eso. Un golazo este que conseguiu Manu Barreiro onte ante o Lugo. Imos escoitar o que dicía Quique Setién sobre ese gol. Y el centro este del remate del gol ha sido espectacular, ¿no? Que de 100 veces que lo intenta, pues 99 se van fuera y la mete solamente esta. Iso é o que decía Setién, Manu, que te parece? Bueno, sí, eu en parte estou de acordo, non? Era un remate moi complicado que sí, que a maioría das veces, pois, hai veces que nin lle das o balón, pero mira, por sorte enganchina ben e bueno, valeu para eso, para a vitoria. Nos vamos levar a contraria tanto aquí que Setién como a ti, que dis que estás de acordo, porque a verdade é que faz cousas, vamos, que non son casualidade ni moitísimo menos. Buceando, xe Luís, nas hemerotecas, bueno, en internet, hai unha serie de golazos de Manu que estamos a ver. O que estamos a ver contra o Sporting B do ano pasado que son espectaculares. É dunhas características semellantes ao de onte ante o Lugo. Cando menos desmentimos que de cada 100, 99 vayan fora. Xa, polo menos, temos dúas. E teñolle visto un co Xerez Industrial pois prácticamente idéntico ao de onte. Manu, estamos a ver auténticos golazos que marcas en todas as situacións, con diversos equipos, de todos os xeitos posibles, e que estamos gozando agora mesmo de todos eses goles. Sí, a verdad que sí, que normalmente por temporada algún desos, pois estou tendo a sorte de metelos, pero bueno, valen igual que os de empurrar, pero sí que son bonitos para ter aí na túa hemeroteca personal, sí que se gusta non meter esos goles. A verdade é que son uns cuantos de todas as cores, como estamos a ver, Luís. Espectacular. Sí, xa sexa de remate en acción individual, en lanzamento de falta, en estrategia de cabeza. En algún momento da temporada pasada comparábamos, salvando sempre as distancias, non? Sí. A Manu Barreiro con Ibrahimovic, un pouco polo físico, polo xeito, polos remates. Manu, ti non sabes os disgustos que nos costaban aquelas comparacións con algúns espectadores que non entendían. Ti o entendes, non? Salvamos as distancias, pero o estilo... Sí, bueno, moita xente mo di, sobre todo por ser así grande, máis ou menos das súas características, salvando as distancias como distí, pero bueno, sí que normalmente me comparan con él, eu creo que sobre todo pola altura e polo grande que somos os dous. E deme paso, Carlos, que nos contas? Manu, di Juan Cabrejo, o teu amigo Juan Cabrejo, di o gran Manu Barreiro non xogo TVG2, Setién non ten nin idea, Manu, eu xa lle vin meter máis dese estilo, casualidade non, calidade. Juan é un grande, sempre volve por mí. Pero non lle falta razón, eh? Bueno, sí, bueno, é o que decimos, non? A veces salen e, mira, pois nos entrenamentos sí que bueno, con menos tensión falo máis a menudo, pero en partido sí que é máis complicado. Aquí estamos a ter un problema, claro, Manu, que tú non estás a ver os goles que estamos agora mesmo poñendo, que son espectaculares. Sí, bueno, sí que algún me recordo do Sporting B, por exemplo, do ano pasado sí que foi un gol moi bonito e importante tamén, e, bueno, pues xa te digo, por sorte estou metendo normalmente algún por temporada, de casualidade. Todos eses durante estes anos, e esta temporada tamén estás a ser importante para o teu equipo, non, Manu? Esta semana, non, que o martes gañamos a Copa do Rei, 1-0 tamén tuve a sorte de meter, e, bueno, outro día tamén onte, pois, salindo do banquillo, pois, intentando aportar o que se pode, mira, pois, foi con un gol que sirveu para conseguir unha vitoria que nos facía moitísima falta, e mira, pois, estamos en racha esta semana. Non sei se agardabas participar máis na temporada. Bueno, a verdad que empecé xogando os 2 partidos todos os minutos, e bueno, hai moita competencia, somos moitos, arriba hai xente de moita calidade, e cada partido o míster elige o que el cree oportuno, e mira, se xogamos fora da casa elige un tipo de dianteiro, na casa outro, e bueno, eu estou para eso, non, para aportar o que se poida, intentar xogar o máximo posible e meter os máximos goles posible, non hai outra.
Pois é o momento o mellor de escoitar precisamente o que di. Ti falabas do míster, vamos ver que dicía o míster sobre Manu Barreiro. Le viene bien, al final es de lo que viven esta gente, ¿no? Pero bueno, hoy en día en un campo de fútbol hay que hacer también muchas más cosas y en lo que respecta a los goles está muy bien, la verdad que está trabajando bien el día a día y bueno, evidentemente es semana completa también para él porque son 2 goles los que ha metido y los 2 goles te sirven para llevarte las victorias, con lo cual, pues bueno, esto queda mucho todavía, hay mucho por hacer. Esto que decía o adestrador, Manu, ¿qué te parece? Sí, siempre, bueno, conmigo siempre busca algo porque quiere que mellore, bueno, verdad que... Pero bo rollo, ¿no? ¿O no? Sí, bueno, normal, estamos a distancias entre entrenadores e xogadores, o sea, tampouco é unha relación cordial. Acabas de sorprenderme porque o normal é que cando te fago eu esa pregunta digo, home, claro, que bo rollo. Pero claro, tes aí esa dúbida, que me acabas de deixar así un pouco pegado. No, pasa que, bueno, cada un está claro que busca o seu, el buscas pois gañar partidos e xogar máis minutos e o xogador xa se sabe que cando non xogamos pois estamos pois máis baixos ou máis cabreados por non xogar, é normal, cousas do fútbol. Sabes que acabo de interrumpir a Timiraos por terceira vez e xa está pidíndome aquí paso. Timi, que tes que decir? Hola Manu, boas noites. Simplemente preguntarche que outras cousas é que che pide que tes que facer e se consideras tamén de que xogadores como a ti están sempre baixo sospeita. Bueno, eu creo que, non creo que baixo sospeita, pero, por exemplo, nós aquí polo noso estilo de fútbol, pois o dianteiro casi é un central máis, non? Temos que empezar a presionar arriba e a veces replegado, e, bueno, eu non estou moi acostumbrado a facer ese tipo de cousas, pero, bueno, intentar mellorar para eso, para xogar máis minutos, aportar máis bueno, encaixar no estilo de xogo que quere o entrenador. Como son os adestradores, Manu? Temos aquí a 2, a Tito Ramallo e a Mosquera, que tamén son deses, que fan traballar a todos os xogadores aí empezando a defender, non, Tito? Que pasa? Bueno, con matices, non? Pero Manu ten menos problema porque o seu problema non é ofensivo, pode ser defensivo. Esa é unha faceta que os xogadores poden mellorar, pero bueno, el ca calidade e co talento que ten, seguramente que se acabará impoñendo e convencendo o adestrador para ter máis minutos. Mosquera, deixamos a Manu que defenda un pouco menos ou que? Bueno, Manu ten o seu ritmo, eu creo que no Ferrol mellorou moitísimo, se fixe un xogador moito máis competitivo, pero a min recórdame, falaba de Ibranovic, a min me recorda moito a Michu, que ten un ritmo así e ao final sempre aparece. Aos adestradores nos gusta que sean nos dous sentidos, pero eu creo que é un xogador que vai a máis, porque no Ferrol sí que mellorou moitísimo. Bueno, Manu, pois moitísimas grazas por atender o En Xogo, e iso si, moita sorte no que queda de temporada para ti particularmente, para o teu equipo, ata que chegues en enfrontamento da segunda volta ante o Lugo, non vayas a facer outro gol como este, non? Bueno, moitas gracias a vos, ojalá meta moitos e non teña que meter contra o Lugo, ojalá. Pois nada, Manu, moitísimas grazas e moita sorte, e éxitos para o que queda de temporada. Vale, gracias a vos. Aí estaba Manu Barreiro.